moi boas. Hai moita xente que me preguntades por YouTube, aparte de facer os vídeos que fago, donde toquei, donde toco, quen son como gaiteiro. Home, non sei o que se pode buscar por aí, pero podo adiantar algunha cousa. A ver, eu empecei sobre o ano 80 en os ventos de Comesaña. Empecei no cole como actividades extraescolares en baile tradicional galego. E logo namoreime da gaita e nos anos 80 empecei tocando a gaita como mestre Juan Troncoso en os ventos de Comesaña. En os ventos de Comesaña botei 17 anos, primeiro como alumno sempre, e na última etapa como mestre e director tanto da Escola de Gaitas e Percusión que formei en os ventos de Comesaña, como no grupo de baile. E logo espalleime. A raíz de ter o meu mestre Mosenas, que foi o que me animou e me deu o pulo a dar clases de gaita, pois botei 30 anos dando clases de gaita. Na zona de Vigo e influencia, pois estuve xeralmente en grupos de barrios. Estuve en Comesaña, estuve en Cabral, estuve en Candeán, estive en San Pelayo de Navia, en Morgadáns, en Nigrán, en fin, fui partícipe e director de máis dunha dúcia de bandas de gaitas. Depois tiven a gran sorte, moitos que mellor pois pensan que son moita cousa, pois mellor non tuveron a sorte que tiven eu. E mirade, pois no ano 2016 editamos o primeiro disco que se chama precisamente Surso Hachía. Aí o vendes, este disco teño como un reloxo, pero é un CD. É un libro CD donde iban 20 partituras para gaita galega, de composición miña propia, e se chama tal cual, Surso Hachía, ácido folclórico. Este traballo fíxeno cos meus compañeiros e alumnos, e, bueno, se editou en 2016, vendeuse por completo, non teño nada, de feito non teño nin o libro porque o regalo. E tamén tiven a fortuna de participar, pois xa non me lembro, pero como mínimo en 3 discos máis con Sistra de Coruso, ao que formo parte. Hoxe non estou tocando en ningún grupo, teño o meu propio grupo, que é o Sordo e os Lazarillos, que está composto por min e por 2 grandes amigos e alumnos e compañeiros, como son Aaron e Vane, e estamos traballando para facer o segundo disco en solitario, que se volverá a chamar Surso Hachía, o Sordo e os Lazarillos. Bueno, e aparte de dedicarme toda a miña vida, pois o mundo tradicional da gaita galega, pois hoxe teño a gran fortuna tamén de poder fabricar os meus propios punteiros electrónicos e un monte de xoguetes, castañuelas e percusión miúda que tanto utilizamos na música tradicional. Basicamente, ese é Surso Hachía, ese son eu. E volvo a decir, cunha grande fortuna, tiven a grande fortuna de ter participado en un monte de proxectos. Mais aló de se toca máis ou se toca menos a gaita, a importancia non está no que se poida tocar, nin nas virguerías que poidamos facer no instrumento, senón no que poidamos aportar e o que poidamos deixar logo de ter aprendido este noso instrumento e esta nosa música tradicional. Ata aquí xa sabedes un pouquiño máis de quen é Surso Hachía. Hoxe é Día de Reis, esta noite será Noite de Reis. Outro día toquei un pouquiño, que carallo, pois rematamos este vídeo tocando un rancho de Reis composto por min mesmo, por Surso Hachía.
Outra. Acabamos. Ese é Xurxo Gachea. Veña.